negra, o bandullo farto da texa, fondo lentamente, durmo baixo o sol, ollos en párpados, sempre abertos, é mediodía. Poesía dispersa, festa da palabra silenciada. A fraga dos paxaros faladores e a fraga leopardicia. Xela Arias. Hai xa certa cantidade de anos, non sei cantos, estaba na miña casa de Xemil e tive unha idea. ir viaxar a explorar o mundo. Pois ben, comecei a facer as maletas. Recollendo todos os demais trebellos. Metías maleta e blusas no ascensor. E baixei. Abrí un coche. E a correr. Ía 200 por hora. A fraga dos paxaros faladores e a fraga leopardicia. Ese coche meu é un leopardo de reacción que inventaron uns científicos amigos meus. Que, por certo, dixéronme que puxera anuncios e dixera ás xentes que no seu laboratorio tiñen unha mediciña que o que a tome durará millóns e millóns de anos. Este laboratorio está na Rúa Saturno, número 20, piso 100.000. Así que, o que queira vivir millóns e millóns de anos xa sabe a onde dirixirse.